escritor e editor e escribo polo mesmo que Johnny Cash facía música, para que caigan os muros. Vou vos ler un fragmento do meu, de momento, verdadeiro traballo, O cemiterio de barcos, publicado pola editorial Galaxia. Unha luz amarela entraba con potencia no galpón. Iso si era novo e non o lembraba do ano anterior, pero había unha explicación. Algúnas tábuas do teito caeran, vítimas do pasado inverno, que fora especialmente ventoso. Daquela foi cando o escoitou. Dende o fondo, dende o lugar onde un día debeu haber unhas oficinas, escoitou algo parecido a un cántico, unha especie de ladaíña, un murmurio, como a unha oración, como a un vento falando, algo extraño e profundo. Sí, parecía unha voz. Detívose para escoitar mellor. A voz colleu máis forza ata se converter nun berro atroz e brutal que semellaba sair do ventre de algún animal espantoso. Era un laio de besta ferida, algunha clase de animal terrible. O susto foi enorme. O medo, indubidable. Algo lle subía eléctrico dende a punta das dedas ata o derradeiro cabelo. Medo, un medo claro, diáfano e brutal. Unha clara sensación de perigo. Así que deu a volta disposto a fuxir daquel lugar o máis rápido posible. En medio segundo volveronlle a cabeza todas as historias que lle contaran cando neno, sobre espíritos, fantasmas e aparicións de mariñeiros mortos que ficaban atrapados para toda a eternidade no cemiterio de barcos. E daquela foi cando sentiu que a porta do fondo se abría, que a porta renxía, que a porta deixaba estar quieta e pechada como levaba anos, clausurada. Decidiu que non quería esperar a saber quen era. Botou a correr todo o rápido que puido. Saíu por onde entrara e deu un chimpo até caer no medio da primeira rocha. Se non acababa de bater algunha marca de salto de altura, andáballe preto. Correu todo o que puido, todo o que lle deron as pernas, sen respirar, berrando por dentro, convencido de que a fantasma de algún mariñeiro morto, ou un cento deles, ia estender a man e collelo polo pescozo para levalo cara a algún lugar terrible. O pensamento era idiota, pero el non podía deixar de correr. Saltou de rocha en rocha sentindo os pelos dos brazos de punta, chimpou dunha a outra mancando os pés e notou un certo alivio ao divisar a rocha máis alta, pois logo todo sería costa abaixo e moito máis doado. Cando alcanzou, encase sen tempo para poñer de novo os pés no chan, deu outro chimpo para baixar e iniciar o descenso que o levaría de novo cara ao camiño principal.